Os Grove Makers regresan co seu mercado de Reis ao Grove para dinamizar os últimos días deste Nadal. Por cuarta edición, os creadores grovenses, coa colaboración do Concello, instalaron unha carpa na Rúa Castelao para ofrecer os seus produtos e animar a veciñanza da vila. Darlle un pouco de visibilidade á asociación, como facemos sempre, e a maiores ofrecer aos clientes e aos veciños unha oferta un pouco máis distinta, non? Digamos, de produto artesano, de diseñadores do Grove, e un pouco o que solemos ofrecer normalmente e presentar algunha novidade que sacan as marcas para estas datas. No mercado participan 8 dos 13 Grove Makers, ofrecendo unha gran variedade de produtos artesanais e de gran calidade. Pois pode atopar dende textil, xollería, cadros, obras de arte, digamos, produto, accesorios cosidos a man, xollería feita con resinas minerais, cousas recicladas, Pois podemos atopar desde xoias a diseños de cine, diseños moi galegos, unha rapaza que fai unha enmarcación artística bárbara que é Aura Noctis, pois un pouco de todo, a verdade. En vistas á proximidade do Día de Reis, para a Asociación de Creadores é unha boa oportunidade para aumentar as súas vendas. Sí, eu creo que sí, que nos beneficia, porque como vos galegos que somos, facemos máis regalos en Reis que en Nadal. E sempre deixas algo para a última hora, non? E estando no centro da vila, pois favorecenos as ventas, claro. Os Grove Makers non só ofrecen os seus produtos, senón que regalan á veciñanza do Grove diferentes espectáculos culturais. Aproveitamos o mercado tamén para que se fagan actividades a maiores e nesta ocasión todos os días temos concertos ás 6:30. Hai este ano 2 grupos locais, Buxa e Adrián Torres, e o último día pecha o Coro da Ra a programación. A maiores vai haber un contaconto, tamén a cargo dunha socia, e vai vir o carteiro real esta tarde ás 4:30. O mercado estará disponible ata o día 4 de xaneiro. Dende Grove Makers agardan que o mercado volva a contar con moita demanda. Para os visitantes é unha gran oportunidade para comprar un agasallo único.